Bueno, pois moi boas tardes a todos. Comprometémonos, fai agora aproximadamente un ano, iba a utilizar a expresión, non sei se é correcta ou non, pero bueno, a descentralizar as conferencias que tiñamos dos encontros de Galicia en clave económica que tradicionalmente se facían en Lugo, na sede da Diputación, no Pazo de San Marcos. En ese sentido, estamos cumplindo o que no seu día acordamos, de levar estas conferencias a través de toda a provincia, algo do que estamos absolutamente satisfeitos, e ademais de levar a cada un dos lugares cuestións que están en debate non solamente neles, non solamente nunha parte da provincia, sino que hoxe son unha constante en toda Galicia, debates que se están producindo. Falábamos de actividade económica, actividade forestal, actividade gandeira. Moitas desas partes ocuparon esas conferencias que facíamos por toda a provincia. Hoxe vamos a falar tamén dunha cuestión da paisaxe, supoño que a Rede Natura tamén sairá, e os problemas que se producen, ou as discusións que se producen, ou as disfuncións que se producen da aplicación de determinada legislación. En definitiva, creo que esta forma de levar por a provincia adiante os foros de discusión creo que é moi positivo en todo caso. Hoxe é certo que nos toca un mal día, pero tamén os malos días hai que discutir e hai que debatir, e en todo caso para nós é hoxe unha satisfacción estar hoxe aquí. Están con nós, a miña dereita, o alcalde da Fonsagrada, a miña esquerda está Julián Rodríguez Moscoso, que é o que tradicionalmente, desde os 2 últimos anos, casi vai para 3, fai de moderador e é o verdadeira alma mater deste ciclo de conferencias que facemos na provincia de Lugo. Tamén se atopa con nós Isabel Aguirre, que tamén vai ser a ponente desta conferencia, xunto con Marcos Pérez Gulín, que vai a ser outro dos ponentes, aos cales presentará adecuadamente, como sempre fai o noso magnífico moderador Julián. Hai moitas cuestións que están en riba da mesa, e además moitas das cuestións non solamente única e exclusivamente sobre o paisaxe, sino sobre unha situación obxectiva na que tamén vivimos e disfrutamos na propia Fonsagrada. Estamos no corazón da Reserva da Biosfera do Eo. A provincia de Lugo é a provincia con diferencia que máis superficie ten dentro da Reserva da Biosfera. Temos 3, temos o enorme honor e orgullo, e algo que temos que poñer en valor, a presencia das reservas da biosfera na nosa provincia. Casi máis da mitad da nosa provincia é hoxe xa reserva da biosfera. Por tanto, o noso medio ambiente é algo do que temos que aproveitarnos, exaltalo, dalo a conocer e, sobre todo, aproveitarlo tamén como unha oportunidade económica, máis alá das cuestións que se podan producir de forma puntual. Por tanto, ao medio ambiente e o medio ambiente tamén desta parte da provincia é algo que temos que cuidar e preservar. Hoxe mesmo víamos unha información no diario El Progreso, unha fotografía dun oso percorrendo, non sei onde era. Aquí? Aquí cerca, sí. Aquí a 4 ou 5 kilómetros. A 4 ou 5 kilómetros. Bueno, un oso paseando ou escapando, parecía pola foto, escapando por unha pista aquí da Fonsagrada. Quer dicir, que o medio ambiente está moi presente nesta parte da provincia, e eu creo que para Lugo, no seu conxunto, é unha oportunidade que non podemos desperdiciar. Pero para iso, falando da paisaxe, falando das cuestións relacionadas ca protección da paisaxe, caos medios, os mecanismos de ordenación, e como afectan ou non tamén o desenvolvemento económico dunha parte de Galicia, será do que se ocupen quenes teñen que falar, que son as persoas que saben, e nosotros cumplir a misión de presentalos e generar este tipo de oportunidades por toda a provincia. Hoxe na Fonsagrada, estuvemos en Viveiro, en Chantada, en Sarria, en definitiva, por todos os partidos xudiciais, levamos adiante este ciclo de conferencias que son foros de reflexión, foros tamén de discusión, pero sobre todo o que pretenden ser son foros de coñecemento. Voulle ceder a palabra ao alcalde da Fonsagrada, o noso anfitrión, e en canto terminemos os dous, empeza xa de cheo a conferencia e o traballo dos ponentes, que son os que realmente creo que modestamente vimos todos a escoitar. Moitas gracias. Bueno, pois, moitas gracias, presidente. Agradecerlle a Diputación de Lugo, agradecerlle ao Grupo Progreso, agradecerlle aos ponentes que están aquí para ilustrarnos sobre este tema tan importante que temos aquí na nosa comarca, que é a paisaxe. Sinto que hoxe o día non lles permitise disfrutar dela ao mesmo tempo que viñen hacia aquí, pero seguro que
a Fonsagrada desperta moito interés precisamente por esa cantidad de cousas neste amplio territorio no que nos toca vivir, e que, sin lugar a dudas, fai as delicias daqueles que nos visitan. Poñer isto en valor e poñelo no sitio que lle corresponde, lógicamente, contribuye a que tamén a economía de Fonsagrada millore en todos os aspectos, non? Así que a miña intervención moi breve, agradecerlles a presencia tamén ao público que temos aquí diante, e, por suposto, aí vimos a escuitar a esta xente que nos acompaña. E, sin máis, pois, dámoslles a benvida e dámoslle a palabra, de maneira que, a partir de agora, todos podamos entrar xa en materia e saber todas estas cousas que nos ven a contar, e que seguramente algunha delas para nós serán novedosas. Así que moitas gracias a todos e benvidos. Muy bien. Muchas gracias, alcalde. Muchas gracias a todos por su asistencia hoy aquí, y especialmente también a los ponentes que se han desplazado. Como decía el presidente de la Diputación, Economía Digital viene haciendo un ciclo que se titula Galicia en clave económica, en colaboración también con el diario El Progreso, en el que se tocan aspectos, o se tocaron durante el año pasado, aspectos estructurales de la economía. Pues habló del sistema financiero, se hablaron de cuestiones demográficas, todo ello se hizo en Lugo. La cuestión fue revisar ese modelo y este año comenzar a hacer, bueno, pues unas jornadas ya más descentralizadas, como decía el presidente, y en ese sentido nos hemos ido a hacer encuentros temáticos. Pues en Ribadeo hablamos del turismo, en Vilalba, en la Terra Xa, hablamos del sector agroalimentario, en Viveiro hablamos del sector forestal, o sea, abordamos temáticamente determinadas cosas. Y hoy lo que nos trae aquí precisamente es la puesta en valor del paisaje en Fonsagrada y la puesta en valor de ese paisaje, ¿no? Ese encaje en un modelo de desarrollo que, a mi modo de ver, aunque los ponentes lo explicarán, está en constante revisión, y sobre todo actualmente en esta situación de crisis económica, y por ello a veces pues, nos olvidamos de que el paisaje es el hábitat y es el soporte de muchas cosas. El paisaje no solo es arquitectura, no solo es medio ambiente, no solo es patrimonio, es en sí el hábitat donde desarrollamos y donde se sustenta una economía como la gallega o como cualquier otra, ¿no? Intentamos desde Economía Digital traer hoy dos puntos de vista distintos, son dos prismas diferentes, uno es desde el mundo del desarrollo sostenible en cuanto a la arquitectura, en cuanto a los proyectos urbanísticos integradores con el paisaje, y por otro lado el punto de vista de lo que son los planes estratégicos, análisis un poco más engarzados en cuestiones socioeconómicas, del desarrollo económico en general, y por ello creemos que son dos visiones complementarias que pueden, no son contrapuestas, sino precisamente pueden enriquecer muchísimo más el debate. Yo les voy a presentar ahora a los ponentes. Luego tendremos una ronda de preguntas que yo creo que va a ser interesante, como en casi todas las ocasiones que lo hacemos, y sin más paso a presentarles a una de nuestras ponentes, que es Isabel Aguirre de Urcola, arquitecta y paisajista, es Premio Nacional de Arquitectura Manuel de la Dehesa y está al frente desde el año 2008 de la Escola Galega da Paisaxe, de la Fundación Juana de Vega. Es la única organización de ámbito académico que hay actualmente en Galicia y de las pocas de España, ella nos lo explicará, en este ámbito. Isabel ha sido una de las autoras, entre muchas otras obras, junto a Álvaro Siza, el arquitecto portugués, que firmaron la intervención en el Parque Compostelano de San Domingos de Monaval, pero también tiene mucha vinculación a Lugo, y eso es algo que yo creo que debemos celebrar. Es la creadora del Mirador da Cividade en Sober, sobre los cañones del Sil, y es una adicta a la Ribeira Sacra. De hecho, preside a Irmandade da Ribeira Sacra, yo creo que nos contará un pouco, porque Irmandade reúne a determinados profesionales de diferentes ámbitos y con inquietudes precisamente en cuestiones referidas al patrimonio. Yo creo que nos va a poder contar y explicar mucho de esto, ¿no? Hablaba antes de contraposición, de complementariedad más bien, y por otro lado tenemos a Marcos Pérez Gulín, es el máximo responsable de la Fundación Galicia Sustentable, una iniciativa privada y sin ánimo de lucro declarada de interés gallego y también de interés medioambiental. Entre otras acciones, la Fundación, están determinadas acciones y actuaciones referidas al paisaje y al territorio,
así como la dinamización rural y litoral como motor socioeconómico de Galicia. Les hablaba un poco de esa otra vertiente. Pérez Gulín, aunque no le guste que se hable de ello, es licenciado en Economía y máster en Finanzas por la Universidad de Santiago de Compostela, porque él hace muchas otras cosas más, y está especializado en proyectos de evaluación ambiental estratégica, planificación, ordenación del territorio y socioeconomía. Una de las últimas iniciativas de la Fundación Galicia Sustentable es precisamente la mejora, el conocimiento y la puesta en valor del paisaje. Hechas las presentaciones, si les parece, les dejo con Isabel Aguirre de Urcola, que va a hacer una presentación con una proyección. Gracias. Muchas gracias. Buenas tardes a todos. Primeiro de todo, dar as gracias aos organizadores de esta xornada, que para mí me parece interesantísima. Eu teño seguido varias das xornadas por correo digital de economía digital e sei que están a facer unha laboura moi interesante. Cando chega o momento de vir a Fonsagrada para ter esta xornada, pois verdadeiramente alegroume moito por un lado, porque facía moito tempo que eu non viña a Fonsagrada, pero recordaba como un impacto fortísimo a imaxe das montañas que rodean Fonsagrada no mes de xuño, todas cheas de brezo, non sei como se di brezo en gallego, queiroa, buxo, uxos. Ben, pero as flores de toda a queiroa, era unha maravilla. A verdade é que para mí foi unha visión impactante. Eu pensaba, a xente vai ao Xapón para ver os cerxeiros en flor e tiña que vir a Fonsagrada a ver isto, porque era un verdadeiro espectáculo. Non somente por iso, porque, como todo o mundo sabe, ten outros valores paisaxísticos moi interesantes. Eu veño da Escola Galega da Paisaxe, que dirixo dende a súa fundación, cando a Fundación Juana de Vega a creou, no ano 2008. Juana de Vega foi un persoeiro moi importante na Coruña no seu momento, estaba casada co xeneral Espocimina, foi unha muller educada no liberalismo, falaba varios idiomas, protexeu os liberales, polo que estiveron incluso exiliados en Inglaterra. Cando ela volveu, foi recoñecido os seus valores e, de feito, foi a que criou e educou a raíña Isabel II. Foi unha dama moi importante. Cando morreu non tiña fillos, en vez de deixar o seu patrimonio á Igrexa, que era o habitual, deixouno para unha fundación para o desenvolvemento do rural. Esta fundación, que é absolutamente autónoma, non recibe ninguna axuda oficial, e que é a máis antiga de España, creou no ano 2008 pensando que o rural precisaba dunha protección especial da súa paisaxe, a Escola Galega da Paisaxe. A Escola Galega da Paisaxe fai todo tipo de cursos, encontros, traballos relacionados coa paisaxe, pero fundamentalmente ten un máster de Arquitectura da Paisaxe que é oficial da Universidade de Santiago e da Universidade da Coruña. É o único de España que é oficial de dous universidades e é a única escola de paisaxe que hai en España. Eu, cando vou a reuniones internacionais de escolas da paisaxe, porque son do comité da Organización Europea, a única representante de España son eu. Iso é a tristeza que me achega cando eu vexo o pouco interés que se ten tido pola paisaxe en España e en Galicia tamén. Por iso a miña alegría de estar aquí neste momento. E o meu amor pola Ribeira Sacra, de que falou Julián, é que eu non coñecía a Ribeira Sacra, pero me chamaron por un traballo profesional e conociña e, a verdade, namoreime dela. De feito, estou empadroada en Pantón e teño a sorte de ter unha propiedade que fago viño, me ocupo de meu viñedo, que é a laboura máis importante para min a facer cando teño tempo libre.
Porque a riqueza de Galicia é importantísima e a máis coñecida probablemente é a da costeira, pero o interior de Galicia é unha xoia impresionante. E a provincia de Lugo especialmente, pero moi descoñecida. Contáballes antes unha anécdota que o ano pasado hubo un congreso internacional, o Congreso Mundial de Paisaxes do Viño. A min nomáronme representante de Europa para ese congreso. E viñeron xente de California que presentaba pois millóns e millóns de hectáreas de viñedo, de Australia tamén, de Francia, de Italia, de todos os países. E cando eu fun a falar, eu dixen, eu represento 1250 hectáreas, pero son así. Empecei a proyectar o que eran os viñedos da Ribeira Sacra. Foi tan impactante que os do Ministerio de Cultura que estaban aí, os do Instituto Cultural do Ministerio, achegáronme e dixeronme estamos a facer un atlas dos paisaxes do viño de España e non coñecíamos a Ribeira Sacra. Por favor, prepara a parte da Ribeira Sacra que nos parece imprescindible. Está a punto, a piques de se publicar o Atlas das paisaxes do viño, no que está incluído as paisaxes da Ribeira Sacra. Eso é unha alegría, pero, por outro lado, nos fala do pouco interés que se ten pola paisaxe. En Galicia somos tan ricos en paisaxe, temos tanta paisaxe que eu penso que valoramos moi pouco. Porque a paisaxe é un feito cultural, de xeito que, por exemplo, os gregos clásicos, a palabra paisaxe non existía. A paisaxe é un concepto cultural moi recente que comeza por os pintores do século finales do XVII, principios do XVIII, que empezan a apreciar que a natureza ten un valor plástico, un valor formal, un valor estético. É a partir de aí que se comeza a falar da paisaxe. Fíxase un punto de inflexión para a definición da paisaxe cando Petrarca escribe a emoción que lle produce a visión do Monte Ventoux, na Provenza. E a partir de aí, a literatura comeza a falar de o que é o sentir, os sentimentos, as valoracións, a estética, a consideración da beleza da natureza. E ese sentido da beleza da naturaleza que nós coñecemos como a paisaxe é realmente, como decía Julián, estamos inmersos nel. Nós todos vivimos unha paisaxe que non é soamente a paisaxe natural, é tamén a paisaxe urbana. Non é o mesmo unhas cidades que outras, non ten unhas perspectivas, unos valores compositivos, estéticos, espaciais, unas cidades que as outras. Nós podemos comparar perfectamente a beleza dunhas cidades con outras. Por tanto, a paisaxe non é soamente a natureza. Onde se soporta a paisaxe? A paisaxe, eu fago unha comparación que creo que aclara bastante. Do mesmo xeito que a tela, o tabuleiro, é onde a pintura e o pintor expresa a seu arte, o territorio é o soporte dese concepto cultural que chamamos paisaxe. Pero o territorio é moi variado. Evidentemente, o territorio non é o mesmo en un sitio que noutro. E un territorio está idealizado e cando queremos falar dunha paisaxe fermosa, o mellor pensamos nun xardín. Hai que ter en conta que o primeiro xardiñeiro foi Deus cando creou o xardín do Edén. O sea, está na mente a idea da felicidade asociada a un xardín. Pero o territorio, que é o soporte da paisaxe nos que nós nos movemos, está dependendo de distintos feitos. Está dependendo do clima, está dependendo da hidrología, está dependendo do solo. Porque
Non é o mesmo esta paisaxe deste viñedo que esta, can sendo o mismo. O sea, é un cambio total ca estaciones do ano, co cambio, sobre todo, en Galicia, onde temos estes cambios tan brutales, no, dunha época a outra. Por exemplo, no Ecuador, pois non pasa isto. O asombro das xentes que veñen do Ecuador é que no inverno a nós se nos caen as follas das árbores. Pero tamén ten o frío tremendo, as xeadas, a agua, a hidrología. En Galicia, a riqueza hidrológica é unha das componentes da paisaxe máis importantes. Todos estes elementos vai despois o paisaxismo da xardiñería a utilizalo para as súas composicións. Pero estes ríos, estas ribeiras, o elementos tan brutales como pode ser os glaciares, van a condicionar estas variedades do territorio e a calidade do solo, evidentemente. Pero este é unha paisaxe, esta é unha paisaxe diferente e depende, está condicionada absolutamente por estes elementos dos que nós non podemos transformar, porque o clima, a hidrología e o solo están aí, é o territorio o que o soporta. Que é o que construe a paisaxe, entón? A paisaxe humana, a paisaxe que nos rodea. A paisaxe a construe a actividade humana. Cando decimos un paisaxe natural, poucas veces é natural, poucas veces é espontáneo. Ten tido intervencións de todo tipo, estos paisaxes de que estamos a falar na Fonsagrada. Eu viña no coche e cando a néboa non o permitía, veía unhas paisaxes cheas de pradeiras, de bosques, de especies de árbores. Todo eso ten unha historia, ten un comenzar, ten un movimento. Non falemos do que é as paisaxes do viño da Ribeira Sacra. Eu, cando se fala de non intervir, que hai que protexer a paisaxe, que hai que protexela, evidentemente, sempre pongo como exemplo a Ribeira Sacra. As ladeiras do Canón do Sil, que hoxe están queréndose transformar en patrimonio da humanidade, nun tempo foron bosques. Imaxinémonos o que foi a intervención de arrasar con esos bosques, construir as muras e plantar os viñedos. Foi unha das intervencións no territorio máis importantes. Hoxe en día, que intervención se fai? As infraestructuras, a AVE, as autopistas, todo eso son intervencións na paisaxe que ás veces son necesarias, ás veces non tanto, pero que están transformando o noso territorio. E moitas veces son imprescindibles, cando se discute moitas veces, ou ás veces, non podemos construir eso porque vai estragar a paisaxe e vai transformala. A Torre de Hércules, patrimonio da humanidade, está implantada en riba do acantilado de Monte da Coruña, do borde do mar. Pero ten unha función, ten unha racionalidade. Imos a falar deso. Por tanto, hai paisaxes de montaña, paisaxes de pastoreo, paisaxes de montaña. Isto está no Concello da Teixeira. Esta montaña que eu solo ir a vela porque é impresionante. Son castiñeiros e carballos. E os cambios de cor a través do ano son un espectáculo, non? Paisaxes de montaña ou paisaxes agrícolas, os vales e as terras fértiles, con esa maravilla da división das parcelas, as cores, as composiciones, que parecen a paleta dun cuadro de un pintor. Pero non está feito para que sean fermosos, está feito para que dean berzas, e dean grelos, e dean centeno. É a actividade a que va construindo. As paisaxes costeiras. A mí impresioname as mexilloeiras na ría de Vigo, todas ordenadas en fila, construindo unha cobertura do mar perfecta, ordenada. As paisaxes dos acantilados ou as paisaxes das praias. Pero a actividade humana ha cambiado totalmente esa praia. Esa praia baleira, ou solitaria, é totalmente distinta que a praia no pleno verán.
ou as paisaxes da industria. A necesidade de crear industria, a necesidade da enerxía, que nos leva a tener estas palas eólicas, estos muiños eólicos. Isto é en Copenhague, pero aquí en Galicia temos as cumbreiras dos montes con estas palas impresionantes. Pero é necesario. Hai unhas actividades que hai que facer e que están transformando o territorio, pero sobre todo e por enriba de todo a edificación. A edificación é un dos cambios máis importantes que a humanidade ten feito sobre o territorio. Aí, archipiélago, Venecia, non? Isto é Venecia. Esa maravilla construída en pilotes sobre o lodo da bahía. A Igrexa da Salute, porque para construílo o que fan é hincar troncos de madeira pertos unos de outros hasta construir como unha plataforma hincada no fondo da laguna. En riba construíno. A Igrexa da Saúde ten 1 millón de troncos de madeira, está construída sobre troncos de madeira. O sea, esa intervención no territorio que pode chegar a extremos como este. Tokio, non? Tokio. Impresionante. O edificio do Concello de Tokio traballan 100.000 persoas. 100.000 persoas nun solo edificio. En unhas dimensións, son unhas dimensións tan espectaculares, claro que eso é intervencións que ten tido transformado o territorio. Hai que saber se para ben ou para mal, pero están aí, non? Pero as paisaxes da circulación, do tráfico, estas intervencións bestias, non? Que están demandadas por a mobilidade con prioridade para automóvil, pero tamén o nos que facemos son as paisaxes da cultura, as paisaxes de arte. Esta é a Villa Adriana, en Éboli, non? É a villa que Adriano construíu, en donde el se cerrou para dominar o mundo. Gobernaba o mundo desde o seu propio paraíso. A Villa Adriana, recomendo a todo o mundo que vai a visitar, está moi cerca de Roma. Pero tamén hai outras paisaxes, que son as paisaxes da nostalgia, as paisaxes da memoria. Todos temos unha paisaxe que recordamos de cando nenos, de cando nos casamos, de cando fomos felices, cando sufrimos dun accidente. Son esas paisaxes de memoria que eso sí que non se modifican, porque a paisaxe é un elemento vivo que se modifica e se transforma porque depende da actividade humana e, por tanto, é a actividade humana a que o transforma. A paisaxe é o resultado de o que temos feito, de o que temos sido e de como nos comportamos. E aí está a nosa responsabilidade. É aí onde está a nosa responsabilidade, porque a calidade da paisaxe depende da racionalidade do uso adecuado do territorio en base ás súas características. É racionalidade construir a Torre de Hércules, evidentemente. Era imprescindible ter un faro que sirvese para que os mariñeiros podesen xa chegar ao porto. E aí está, na época dos romanos, funcionando e traballando. Por tanto, a racionalidade. Pero eso é fundamental. Como podemos sabelo? Educando. Como podemos saber o orden? O orden para organizar a paisaxe. Falábamos antes de vir aquí. O orden que está implicado na legislación, na normativa, agora que acaba de sair o anteproxecto da nova Lei do Solo. As ordenanzas, as normativas, os estudios medioambientales, todo aquelo, os plans xerais de ordenación municipal, toda esa normativa, pero eu falo da legislación aplicada. A que non se aplica non sirve para nada. Non sirve para ninguén. E unha legislación ten que ser aplicada e ten que ser modificada según a evolución da sociedade.
Non se pode ter a mesma legislación se a sociedade transforma a maioría da agricultura en industria en servicios, en hostelería, etc. O sea, depende da racionalidade, do orden e, sobre todo, da sostenibilidade. O respeto pola naturaleza, o respeto polo que existe, o respeto por o que temos en nosas mans. Esa responsabilidade, esa racionalidade e ese orden ten que estar sometido sempre á sostenibilidade, de xeito que o que temos recibido de nosos ancestros podamos transmitirlo mellorado a nosos descendientes. Hai algúns datos que a mí gustaría darme. En Galicia está identificada en Europa con alimentos de calidade, algo moi positivo. A agricultura crea en Galicia 50.000 postos de traballo, 7 veces Inditex. Non quero facer de menos a Amancio Ortega, pero a agricultura fai 50.000 postos de traballo, 7 veces Inditex. Iso tense que valorar. Iso ten que ser importantísimo para o noso país. Pero tamén temos deficiencias. Galicia é deficiente en hortalizas. Non é pensable que nós importamos as cebolas, que importemos os tomates, que importemos os pementos. Non é pensable. As xudías. Nós temos que producir unhas hortalizas de primeira calidade. Hai que ter en conta outros datos importantísimos. No 2013, desapareceron en Galicia 1.740 explotacións agrarias. 1.740. É moita explotación agraria. Desapareceron en Galicia 140 aulas, sobre todo no rural, e hai 1.500 pobos vacíos. 1.500. Estos datos ten que facernos reflectir sobre que estamos a facer co noso territorio. Con esas posibilidades, con esa natureza, con esa riqueza, non podemos perder todo isto que estamos a decir. Por tanto, que é o que temos que facer? Temos que potenciar e cuidar a paisaxe. Temos que xenerar riqueza e postos de traballo, porque o terreo inerme é un potencial ocioso. E dice Daniel López, en unha conferencia que tiveses vos, dice, dar futuro a noso pasado. Que para min ese dar futuro ao noso pasado? Aplicar técnicas de sostenibilidade en todo. Na agricultura, evidentemente, a agricultura ecolóxica, pero tamén a agricultura tradicional. Es que en Galicia prácticamente a agricultura é ecolóxica. A tradicional, de verdad, é unha agricultura que se nutre cando se fala aquí do compost. En Galicia toda a vida se utilizou un compost, o estrume das cuadras para alimentar as hortas. Toda a vida se fixo. A agricultura ecolóxica, a produción forestal. Galicia é un potencial forestal impresionante. Pero é indignante que Galicia, que ten uns carballos e unha produción e unha facilidade de crecemento do carballo en toda Galicia, hai que pensar que en Galicia crecen un 50% máis as árbores que no resto de Europa, cando se cuidan. As barricas para facer o whisky mellor de Escocia cómprase o carballo gallego, pero nos bodegas de viño en Galicia cómprase as barricas de carballo francés. Iso non pode ser. Es que non pode ser. A explotación da biomasa. Estamos sempre con a limpeza dos montes. Explotemos os montes. Limpemos os montes e utilicemos a biomasa. A mobilidade. Servicios de autobuses. Potenciar os trens. Non se pode tardar 3 horas desde a Coruña a Monforte. Non é posible. Non se pode tardar 3 horas. A mobilidade, a arquitectura, todo o que está relacionado ca sostenibilidade neste momento, o que se chama dentro da arquitectura a eficiencia enerxética, implica renovar todas as fachadas, renovar todas as carpinterías. Eu escoitei a un economista importantísimo que falaba de sostenibilidade e de eficiencia enerxética e decía menos paneles solares e mellores carpinterías. Con un cristal así de gordo non hai necesidade casi de quentar as casas.
pero hai que poñelo. E iso xenera cantidad de postos de traballo. A rehabilitación, non se pode construir de novo se temos caendo as casas antiguas. Non pode ser, non pode ser. O turismo cultural, aquí na Fonsagrada, o turismo cultural, si se anuncia que se ten visto un oso por as montañas da Fonsagrada, hai que estar xa na prensa internacional. Venide a ver o oso. Venide a ver como están os montes na primavera e no xullo. Venir a ver, iso é o que facer. O turismo cultural controlado, non o turismo de masas. Vender os valores, pero venderlos caros. Eu outro día decía nun foro en Santiago, que estaban todos os das consellerías, e decía, non podemos regalar o noso patrimonio. Galicia e España en general deixa entrar nos seus monumentos gratis a todo o mundo. Nós vamos a Francia, eu teño unha filla que vive en Dinamarca e outra en Bélxica. Cada vez que uno dá un paso, hai que pagar. E a xente paga. Con axudas para a xente maior, para os nenos, para os parados, para todos os que o precisen. Pero os turistas que paguen. Non se pode vender. Eu fixen varias rehabilitacións para o Camiño de Santiago, e cando estábamos a facelas con Xacobeo, a miña indignación era que iba a ser gratis. E tivemos unha batalla brutal. Agora se cobra, creo que son 5 euros. Eu rematei un albergue no centro de Betanzos o ano pasado. Creo que cobran 5 euros. Pero o Mosteiro de Cabeiro, que o rehabilitei eu con meu marido, é gratis. Non só é gratis a visita, é gratis o autobús que leva a xente ata o monasterio. Iso non pode ser. Iso non pode ser. É unha fonte de riqueza, porque non é gratis. Pagámoslo todo con nosos impostos. Pagámoslo todo. E eu quero que os franceses, os alemanes, os italianos que nos cobran seus monumentos, cobrárselos tamén a eles. Por tanto, aplicar técnicas de sostenibilidade, técnicas de racionalidade, ordenar por enriba de todo. Decía Paul Selman, en un libro que acaba de publicar, Sustainable Landscape Planning, plantexa a necesidade de políticas de mellora, de planificación, de deseño e xestión de paisaxe, en busca da resiliencia social e ecolóxica, a capacidade de recuperación, de recuperar a sociedade en Galicia, de recuperar a demografía, de recuperar a ecoloxía, para ter máis espacio para a natureza e máis espacio para as persoas. A paisaxe é un ser vivo e necesita desarrollo e protección, como os nenos, exactamente igual. Nós necesitamos educación. Moitas gracias. Gracias, Isabel. Tiene la palabra Marcos Pérez Gulín de la Fundación Galicia Sustentable. Moitas grazas. Grazas a todos. O primeiro, xustificar un pouco porque dicía Julián que non me gusta falar de ser economista e ter un máster en finanzas, pero bueno, coa que está a caer todos imaginarán por qué. Que a economía en realidade está moi mal entendida. A economía está entendida como a xestión dos cartos ou algo así, e realmente isto xurde como a xestión dos recursos escasos. Por iso, unha das cousas que eu falaba con Isabel me apaixou a primeira vez que a coñecín, porque chegou a un traballo no que eu estaba e viña cunha mentalidade aberta moi transversal, moi interdisciplinar. Eso é algo que me costaba moitísimo a min traballar coa xente. A capacidade de ver máis aló da túa propia profesión. Algo que lle pode pasar tamén a eles, probablemente ten que poñerlle sempre o apelido de son arquitecta, paisaxista, porque de arquitecto todos nos meten na cabeza outras cousas. Neste senso tamén acontece o do feísmo cando falamos da paisaxe. É unha palabra que non creo nin que sea palabra, habría que buscala, non sei, pero xoga un papel terrible para esa protección e eses posta en valor de cousas que temos no país que deberíamos poñer en valor. Porque, como a paisaxe é algo percibido, o que nos imaginamos, o que nos percibimos polos sentidos, pola vista, polo oído, polo recordo incluso, é moi emocional. E o feito emocional fai que ninguén lle guste
nos sintamos un pouco como decepcionados e non nos guste que se fale do noso feísmo, do que temos feo. Pois falemos do que temos bonito. E, por exemplo, con todos os respetos, o alcalde non volva a dicir la mágoa do mal tempo. Isto é o noso rigo automático. Isto está aquí, é o que temos aquí para que poidamos ter no verán esas uces, esas flores no verán. Outros sitios teñen, lamentablemente, que gastar moitísimo en regar. Tiña un xefe que hai moito tempo viña de Madrid e dicía, aquí en Galicia, un visionario, moi peculiar, eso despois se queres no café falamos, pero era un visionario. Aquí en Galicia un día hai de ter que poñer, relacionado con este último que dicía Isabel, unha barreira no cebreiro e cobrarlle a xente para que veña a ver chover. Porén, acontece, eu son de Compostela, bueno, vivo en Compostela, son galego, digamos. Sempre que chega alguén dicimos, joder, sinto, hoxe está chovendo, pero cando non está chovendo? E cando estás ali, que bonita a pedra con esa auga, como reflexa a luz. Perdoa, que está chovendo. Perdoa. Non ten moito xeito. Eso é o noso orgullo tamén. Un amigo meu comentaba por estes lares, non sei dicir o xeito exacto, unha cousa moi bonita que descubriu, e dende aquela eu o digo tamén, non? Cando estás na mesa din a vergoña do galego, non? Ese complexo que temos sempre das nosas cousas. Alguén lle corrixiu un día e dixo, non, é a cortesía do galego. O mesmo feito, como cambia totalmente da forma que nos referimos a él. Deixar unha cousa no prato é ou vergoñento ou cortés. Así a paisaxe tamén, o que percibimos, o que cada quen é capaz de percibir. Por tirar un pouco por cousas moi diferentes do que dixo Isabel, porque senón, para non repetirme en cousas que acordo totalmente, isto saben moi ben esas claves básicas que dixo ela na grande industria. IKEA, na súa última campaña, nos fala da nosa casa como da orde. Que bonita está cando está ordenada. Bueno, pois, cando saímos da nosa casa, tamén é o noso territorio. Tamén ten que estar ordenado, tamén ten que estar ben. Non vale que saiamos este todo desfeito cando na nosa casa procuramos que este, na casa normalmente. Estou lembrando agora a miña cociña e non é o caso. Pero bueno, sí, tratamos de facer que todo este ben na casa para despois, cando saiamos, temos que percibir eso tamén para sentir ese orgullo, esas ganas de estar na rúa. Porque a rúa, un tema que como urbanistas se sabe moi ben, a rúa está feita para que este a xente ali, e socialice ali. E agora, entre outras cousas, porque non estamos moi ligados ás grandes obras que se están a facer ou grandes obras que se teñen feito na rúa, non saímos a socializar. Non saímos a socializar porque chove. Bueno, pois se sabemos que chove, porque non é unha novidade, as máis das prazas que temos en Galicia deberían ser como eran antiguamente, soportais ou espazos de encontro onde non se mollaba xente. Parece que perdemos esa capacidade para ter un pouquiño de intelixencia. Por dicir unha cousa que ás veces non é tan evidente relacionada coa paisaxe, pero mostra a súa importancia. Eu estou orgullosísimo de que os galegos respondamos con preguntas e, digamos, depende. Este mesmo personaxe peculiar, que era xefe meu que viña de Madrid, dicía, veu para facer o que a él lle sorprendeu moitísimo, que era a AP9, que dicía a navallada aquí, non? Él era enxeñeiro de camiños. Entón dicía, despois dun tempo aquí, deime de conta por que os galegos sodes desta maneira. É pola paisaxe, polo voso territorio. Claro, eu ali estou por Castilla, digo, vamos alá. Hai que facer unha carretera para chegar a non sei onde. Tratas de facer unha liña o máis reta posible e chegas. E aquí dixo un galego e dis, vale, que facemos? Imos pola dereita da montaña, pola esquerda, subimos e baixamos ou facemos un túnel. Esa variedade de opcións nos las dá a paisaxe, entón non temos respostas tan evidentes e tan claras. Porén, atopamos solucións para iso. E as solucións que atopamos para iso, moitas veces, e tamén volvendo a cuestións conceptuais, como é o minifundismo que mostraba Isabel hai un ratiño. É que parece que o minifundismo, xa estamos evocando tamén recordos de, vaya, ese sí que é o problema de Galicia. E tiña tamén nota, porque acordeime de Xan Carreira, que estive nunha charla del, non o coñecía, é un profesor da Universidade de Santiago, e dixo unha cousa interesantísima, que teño aquí por dicir literalmente, perdón, que era, o problema do minifundismo
é que non inventamos as máquinas axeitadas. Destrozamos o noso territorio para nos adaptar a máquinas que inventaron outros. Isto é básico do que eu querería dicir coa paisaxe. Cando houve moito desenvolvemento, ou se tratou de traer desenvolvemento a Galicia, porque pensando que non o tiñamos, perdemos a perspectiva do progreso. E o desenvolvemento nos trouxo cousas de fora para poder producir máis. Iso nada ten que ver coa produtividade, ten que ver con producir máis, con medrar, encherse. Eu como moito engordo. Eso non quere dicir que estea a progresar na miña vida, que estea mellor, non, teño máis. Eso é desarrollo. O progreso é ter un avance cara a unha dirección. Cara a unha dirección que é saudable, se eu busco a saúde na miña vida, pero se estamos a falar do territorio é para manter eses valores tradicionais dos que falaba Isabel. Que é o que se fai aquí desde hai tempo? Pois niso temos que sustentar as nosas decisións de que é o que podemos facer no futuro. Entre outras cousas, porque agora as recuperacións das razas autóctonas non é tanto, que tamén, unha cuestión de, bueno, vamos a recuperar as razas autóctonas. Agora nos damos de conta que sobreviven moi ben na montaña. As vacas buscan elas o seu propio alimento ás cachenas en lugar das ou limusinas ou calquera outra leiteira. Claro, son vacas galegas. E ese se valora moitísimo, como o boi de Kobe ou calquer outro de... As galiñas de Mos e moitísimas outras. Isto está moi ligado coa industria. Eu quero tratar de trasladar que a paisaxe non é puramente estética. É unha cuestión que se imaginan agora un souto que estamos na época de ir a pañalas agora en breve as castañas, cos castiñeiros, ben separadiños, ben bonitiños, todos ben coidados. Pois eu coñecín hai un ano e pouco, tive a oportunidade de coñecer a Miguel Lareán, que ten aquí unha empresa en Chantada, unha industria, unha grande industria da castaña. Dicía, que me gustaría que os outros estuveran bonitiños. E non estaba pensando no mesmo que pensaba eu de, que ben, claro, unha paisaxe coidado, e que así podría traballalos moito mellor. Que non estamos a falar, esa orde da que falaba Isabel antes tamén, de que as cousas estén ordenadas, que as cousas estén preparadas para poder facer o que vocacionalmente están preparadas para facer, permite que industrialmente ou con un pouco de capacidade lle deamos unha volta e poidamos extraer moito valor del, non só estético, turístico, etc., que é importantísimo, senón tamén de perspectivas que moitas veces non coñecemos. Eu, por provocar un pouco que se vai abrir o debate tamén, demográficamente hai un problema, sí, certo, pero é que levamos moito tempo asociado a ese complexo que mencionaba anteriormente, votando a nosa mocidade do rural, porque non queremos eso para eles. Estamos educando a xente moza como se foran, os rapaces agora, como o que nos recordamos. E eso xa non é. Eu lles podo contar dunha historia tamén ben bonita de outra reserva da biosfera aquí en Lugo, dunha rapaza que chegou aquí a estudiar bioloxía, chegou de Donosti, de San Sebastián, País Vasco, a estudiar bioloxía a Galicia, e por unhas cousas por outras, no seu tempo de lecer, aconteceu que foi un curso de cestería. Gustoulle a cestería. Esta rapaza fai unha cousa que probablemente non coñezamos moitos, non frecuento esas tiendas, pero Loewe ten unha colección de bolsos que se chaman Bolsos Galicia, que os fai unha rapaciña de Lugo. Por pouco xa aquí ainda tiro mal. Ali en C, no Outeiro de Rei, verdad? Parroquia de Cela, Parroquia de Cela, en Outeiro de Rei, reserva de biosfera tamén, que ela, cos seus coñecementos de biobioloxía, puido apaixoarse polo traballo tradicional da materia orgánica, da materia das fibras que había na propia natureza, e copiando as cigüeñas dos niños, facer cousas maravillosas, que lles recomendo a calquera que poida velas e que ten un pouco de sensibilidade por isto, que facer cousas maravillosas emulando a natureza que existe, que está aí, pois en parte tamén probablemente porque iso se ten conservado como reserva da biosfera, porque se lle atoparon uns valores. Pero que quero dicir con isto, sobre todo? Que somos nós, nesa parte que a paisaxe ten de percepción, os que temos que ver
Eu non veño aquí, non podo dar receitas de como vamos a solucionar as cousas na Fonsagrada, porque ou na Fonsagrada, ou nas terras altas de Lugo, ou no rural galego tampouco. Pero sí que temos que deixar a moita xente que ven moza que busquen a súa nova perspectiva. Cal pode ser esa solución? Se cadra non nin a imaginamos. Con respecto ás infraestructuras, eu divagando novamente con este... Teño que agradecerlo, porque teño máis estima do que pensaba con este xefe que falaba antes. Dicíamos que, porque, bueno, traballamos nunha cousa, estaba ali nun equipo que tiñamos que avaliar o plan de estradas de Galicia e tiña un obxectivo que para min personalmente era terrible. Dicía, un deles, dicía, toda a poboación de Galicia estará a 20 minutos dunha vía de alta capacidade. Non sería mellor que estivera a 20 minutos dun hospital? Porque unha vía de alta capacidade para levarte a algún outro sitio. E isto despois me sorprendeu moito cando tiven a oportunidade de participar nun encontro de sustentabilidade nunha pequena aldeiña no medio dos Alpes, en Braunwald se chama, en Suiza, desenvolvido, pero non podemos dicir que non sexa país desenvolvido, no que tiñan prohibido colexiadamente o feito de transitar en vehículo privado en coche. Claro, eso non tiña ningún problema, porque o pueblo tiña un helipuerto. Entón non pasaba nada. Eu non teño que estar cerca dunha carretera para chegar a un sitio. Teño que ter a solución para chegar a un sitio rapidamente. Non vou dicir que teñamos que encher Galicia de helipuertos. Bueno, ou por que non pensalo? Industria aeronáutica, helicópteros, xente a pilotar, pilotos, un montón de cousas que poderíamos desenvolver e que non nos dá por pensar porque todos pensamos en carreteras. Temos que chegar, pois carretera, ou non. Ninguén o pensa para os rescates no mar, evidentemente. Todos imos non, van nos helicópteros. Pois eu, basicamente, sendo profundas ou máis conceptuais, se cadra o que estou a dicir, sen entrar no grado de concreción que entrou Isabel dese detalle que poden entender moi claramente as súas propostas, pero me gustaría deixar a reflexión aí aberta, que a paisaxe é unha percepción nosa, e como percepción temos moita capacidade para interpretala, podemos interpretala para o mal, dicir simplemente detectar os nosos feísmos, ou interpretala para o ben. E para o ben, incluso en función das miñas capacidades, e ser, como Idoia atopou o dos cestos, eu non lles vou dicir que na Reserva da Biosfera, ou a pouco se nos ocurriría aquí, incluso ela me comentaba en unha ocasión, que se fixera un plan de negocio dicindo que para algunha axuda na Reserva da Biosfera, dicindo que eu vou vender bolsos para a Loewe, dirían, bueno, mira, rapaciña, eso aquí non, terás que estar en Madrid ou algo así. Pois non, en Cela. Dende a perspectiva de que a paisaxe e percepción temos moitísima capacidade para mudala, pero tamén despois temos moitísima responsabilidade con ela, porque temos unha parte aí de asunción de cousas que se dan por feitas, igual que votamos eso de o chascarrillo sempre de os nenos pensan que a leite nace nos tetrabricks e esas cousas, nós tamén pensamos que o grifo a auga sae do grifo, e nos olvidamos que para que nós teñamos un grifo hai un embalse probablemente. E entón estamos a mudar a paisaxe, estamos a transformar a paisaxe polos nosos hábitos cotiás. Entón, sexamos conscientes, tomemos consciencia deso. Eu, como exemplo, para rematar da magnitude destas cousas, hai unha cuestión que a mí me chamou moitísimo a atención a primeira vez que fixemos o exercicio, de a electricidade polo de agora se transporta inalámbricamente moi pouco. Quere dicir que desde esta bombilla temos un cable que cheva a calquera das centrais produtoras de enerxía eléctrica de Galicia. Boten kilómetros de cable que non están separados entre un e outro. Eso é unha afección novamente do territorio. Para que poidamos ter luz nun sitio máis ou menos alonxado, non sendo que empecemos a pensar tamén enerxía distribuída, etc., bueno, outras opcións, estamos a afectar o territorio, estamos a afectar a nosa paisaxe. Estamos a configurar esa paisaxe que despois, moi ben comentaba Isabel, que o resultado das nosas accións, que fixemos, quen somos, que é o que temos feito co noso territorio. Eu deixaría aí o
meu turno para que quede un pouco aberto a xestións, cuestións e demais. Moi ben, moitas gracias, Marcos. Pasamos ahora, si les parece, pasamos ahora a un turno de preguntas, un pouco para abrir o debate e reflectir un pouco todo o que plantexaron as dúbidas que podan suscitarse sobre todo o que plantexaron A mí me os ponentes. gustaría hacer un comentario sobre algo que ha dicho Marcos, que me parece muy interesante, tocaste así un poco de pasada. Este sentido de valorar ser paisano. Esto de que es algo siempre peyorativo, sí, es de aldea. Yo siempre digo, yo soy de aldea, porque nunca viví en la ciudad ni quiero vivir en una ciudad. Pero es que además hoy en día, con las nuevas tecnologías, con Internet, con el teléfono, con todo, es que se puede vivir en cualquier sitio. ¿Y dónde mejor que ser paisano y vivir en el campo? Pero el trabajo de agricultor es algo que hay que valorar y es algo que es fundamental, porque sin luz podemos vivir, incluso sin esa bombilla no pasaba nada, no nos moríamos. Sin agua no, pero sin comida, imposible. O sea, en Francia, por ejemplo, los agricultores tienen un sentido del orgullo de ser agricultores, tan es así que es algo que llevan dentro, que hay el paisajista más conocido en Europa y de los más conocidos en el mundo, se llama Gilles Clément, y nosotros en la escuela, yo me he hecho amiga suya, porque ya lo he traído 2 veces a nuestra escuela, hicimos un taller el año pasado y el año que viene, si Dios quiere, en julio volveremos a hacerlo. Él es ingeniero agrónomo por formación, es profesor de la Escuela de Francia, que en Francia ser profesor de la Escuela de Francia es el no va más, o sea, los supercatedráticos de los supercatedráticos, ahí están. Y él, en sus tarjetas, y cuando se presenta, dice, no, yo soy jardinero. ¿No? Y es su orgullo, y es su profesión, y es fantástico. O sea, y los agricultores, pues es una maravilla. A mí varias veces me han hecho entrevistas de eso. ¿Y usted en sus horas de ocio qué es lo que hace? Todo el mundo dice, yo leo y oigo música. Todo el mundo debe estar todo el día leyendo y oyendo música. Y yo digo, yo saco malas hierbas y sacho, que es lo que me gusta. Y cuido mi huerta, ¿no? Y es un orgullo. Y yo cuando vienen mis amigos, lo primero que les llevo es enseñarles mi huerta. Mira cómo tengo mi huerta y mis tomates y como todo el año de mis verduras. Y es un orgullo, y hablo con los vecinos y me dan recetas, intercambiamos semillas y es una vida riquísima y es una vida fantástica. Ahora quieren alquilarme la casa para hacer yoga. Para los alemanes quieren, esto es una maravilla aquí para hacer yoga, ¿no? Si el yoga ya lo hago yo sola, cuidando mi huerto, hago el yoga más maravilloso. No hay nada que relaje más, que limpie más la cabeza por dentro que cuidar un jardín o cuidar un huerto. Es una cosa maravillosa. Otra cosa es hacerlo como profesión, pero es que como profesión es una profesión fantástica, fantástica, y está llena de sabiduría. ¿Qué ocurre? Que en Galicia nosotros, yo creo que por suerte, no podemos competir con el ejido. O sea, nunca vamos a producir esas cantidades inmensas, no vamos a tener esas fincas enormes, ni falta que nos hacen, pero tenemos una producción autóctona fantástica. Hay que potenciar nuestras semillas, nuestras variedades de fruta, de manzanas. Aquí hay unas variedades que se están recuperando. Lo que pasa es que está muy disperso todo. En Guísamo, en La Coruña, ya tienen las púas de los manzanos antiguos que se pierden. O sea, esta riqueza que tenemos de la tradición de la agricultura, a mí me parece que es impresionante. Y con Internet se puede vivir en cualquier sitio. Si puedes estar viendo por Skype, yo con mis hijas que viven ya en Copenhague, mientras hacen la cena, pone el ordenador y estamos hablando. Sí, es que es fantástico. Vivan donde vivan. Y respecto a la energía, que decías la bombilla, las energías renovables están ahí. O sea, no hay vuelta de hoja. Presentaron antes de ayer
un molino de viento que no es un molino, que lo ha inventado un chico español, lo ha presentado en la Cosa de Inventos, un equipo. Y es una especie de tubito, no tiene palas, pero funciona con el viento. O sea, de impacto paisajístico, cero. Es una belleza de forma. Y tiene una eficacia impresionante. ¿Por qué no vamos a tener? ¿Por qué no lo podemos tener? En estas montañas, aquí, en el tejado. Los paneles solares funcionan fantásticamente, la energía fotovoltaica, y se irá inventando cada vez más. Pero el aislamiento, el aislar, todo esto, ¿por qué no se puede vivir maravillosamente en el rural? Maravillosamente. En los baremos mundiales de las ciudades está establecido que es ideal tardar 3/4 de hora al trabajo. Alrededor de Lugo, ¿a dónde se llega en 3/4 de hora? A Asturias. Es que se llega a Asturias. Es que es así. Es que es así. Eso es lo que hay que pensar, cambiar esa mentalidad. Había 1000 cosas que me gustaba comentar, pero bueno, a ver. ¿Alguna pregunta? Me encantó lo de que la chuvia é o noso. E es verdad, es verdad. El sol para Benidorm, se vayan a Benidorm. Que es bien horrible. Eu teño unha reflexión moi rápida relacionada con ese palabra máis ben, que é o feísmo, porque non unha palabra, un palabro, pero que está xa entre nós habitualmente, é dicir, nos medios de comunicación, os xornais titulan con feísmo, non? E establecen seccións dentro dos periódicos para abordar o tema do feísmo, non? E sempre hai o mesmo recurso visual que decir, bueno, es que cando chegas a Galicia dende Asturias e chegas e pasas a ponte en Ribadeo, xa cambia todo o paisaje, non? Entón, eu en algún debate comentaba, bueno, eu resístome a pensar que un asturiano ou un cántabro ten mellor gusto que un galego, porque eu non coñezo, por exemplo, falando de bo gusto, modistos como os que hai en Galicia, por exemplo, non? E falando un pouco non falo de Inditex, falo de moitísimas outras cousas. Non credes que está relacionado todo isto un pouco co urbanismo e co un desenvolvemento do urbanismo ao longo dos anos, pois que pode ser de 20 anos, non? É dicir, esa afección ao territorio, ese impacto visual simplemente, xa máis ao do paisaje, por un tema de normativas urbanísticas supramunicipais. Estou falando, pois, do que temos ahora en riba da mesa, que é a Nova Lei do Solo, por exemplo. Eso, levado no tempo, 20 anos atrás, houbera cambiado moitísimas cousas. Eu soy urbanista, además de arquitecto, e seguro, é lo que eu decía, que non se aplican as leyes. El ti vai facendo, ha funcionado, desgraciadamente mucho. Pero yo también creo que hai unha cousa moi importante e moi interesante respecto a Cantabria, País Vasco, Asturias e Galicia, comparativamente. Non es que nos non teñamos un sentido peor do que é a estética e o cuidado. Eles teñen un sentido enorme da comunidade, que en Galicia somos moito máis individualistas. E a paisaxe é común. El catedrático de Roma, Rosario Asunto, que se morreu o ano pasado, definía a paisaxe como un ben común. Ese sentido de comunidade, a xente en Galicia coida moito o interior das súas casas, pero fora da súa casa, a aldea non fai o esforzo de poñer as plantas, de limpar. Antigamente se barrían, todo o mundo barría a beira rúa, limpaba. Ese sentido da comunidade, de que o espazo público da aldea, da cidade, do territorio, é de todos, é un ben para todos, porque todos o sufrimos ou o disfrutamos. Ese sentido da comunidade en Galicia non está desenvolvido, para mi modo de ver. Pois tamén é interesante a diferencia entre desenvolvemento, cando se fala, é co-crecemento. Non se trata de crecer hasta reventar, non. É desenvolvemento, que é outra cousa, non? Pero ese sentido da comunidade, eu creo que é o que fai que, o que falábamos antes de entrar, delante dos bares se identifica que hai un bar porque está cheo de caixas abandonadas, restos de botellas, un cubo de basura medio torto, así. No? En outros sitios hai unhas macetas, unos maceteiros cheos de flores, unhas árbores, un banquiño,
así, é verdade. Pero é por o sentido de que está fora do Miño. Xa non é o Miño. A rúa non é miña, é a rúa, é de todos. É miña, é túa, é de todos. Ese é un sentido que eu penso que había que desenvolver, que desarrollar, que predicar sobre iso. Predicar moito. Eu diría unha cousa moi simples para facendo patria, digamos, non? Ao respecto do feísmo. Claro, ter un medio de comunicación que fai bandeira do feísmo chama moito. Pero vamos darlle a volta. É o que temos. Vamos darlle a volta e imagínate que de Ribadeo para lá o primeiro que atopáramos era Avilés. Xa diríamos, ostras, estes asturianos non teñen algo máis bonito que poñer. Claro, que acontece? Como di Isabel, se hai esa sensación de comunidade, non temos ali, ninguén pensamos en Avilés inicialmente, por moito que teñan traballado agora en recuperalo e tal, pero bonito, hoxe é distinto, pero bonito non era, chegar por ali había moitas zonas que, bueno, tamén outro risco destas cousas que acontece, vestir un santo para desvestir outro, iba a vestir a mona, pero que ninguén se sentira mona, non? Pero que poñer grandes infraestructuras ou adecentar cousas que non están a ser utilizadas é un grande problema, porque despois hai que mantelas. Hai que mantelas no tempo e moitas das cousas se manteñen polo uso. E se non teñen uso, grandes accións urbanísticas de mellora, de decoración, digamos, é como se pos flores e non as regas. Se non as regas, na casa, digo, no maceteiro, na horta, xa está a chuvia para regalar. Pero no maceteiro, se non as regas, a casa te queda despois nun tempo pois toda chea de bicherío, plantas apodrecidas e así estamos. Entón, é fundamental o que decía Julián de estes cambios se producen no tempo, no longo prazo. Se viñéramos de máis atrás facendo, é certo que queríamos que poderíamos ter moito avanzado, pero pasa unha cousa tamén, o problema é compararse. Se agora queremos en 2 días ter o de xente que leva 20 anos, tamén nos custa moitísimo, pero queremos que este bonito xa, soluciónese. Moito nos quedará que bregar, hai que dar primeiro o primeiro paso antes despois seguir a Tamén correr. hai que ter en conta que en Galicia construíuse moito máis que en Asturias. Asturias non ten tido o crecimento que ten tido Galicia. É un crecimento desordenado, evidentemente. De Galicia, en Galicia hai, creo que son 314 concellos, 315 concellos. Me parece que teñen plan xeral de ordenación 20, unha cosa así. Claro. Es que é moi difícil crecer ordenadamente, controlando eso, sin ter normativas regulables, que moitas están mal, pero moitas están moi ben, e serven para controlar. De feito, en Galicia hai varios concellos que se ten desenvolvido fantásticamente. Uno é Allariz. Allariz é un exemplo. E somos galegos, tan galegos como os de Allariz. E as normas temos as mesmas. Oleiros é un ayuntamento que é un concello que ten un desenvolvemento exemplar. Santiago de Compostela mesmo é un concello que é exemplar en dotacións de verdes, de espacios públicos e máis. É fantástico e ten crecido moito. O sea, todos temos parte de culpa, pero tamén todos temos dereito a reconvertirnos, a mellorar, e que somos capaces, es que está aí. Está aí. En este momento, sobre todo, hai moita conciencia de que hai que mellorar todo Galicia. Eu aborrezo da palabra feísmo, non quero utilizala, penso que é moi negativa e non ten sentido ningún, é como, a mí pareceme que é insultante para os galegos e non quero, me sento moi galega e non quero ver as partes positivas, porque non leva a nada, é certo, todos sabemos o que está mal, pois arranxémoslo. A ver. Perdón? Agora, vou dicir que tamén hai leyes ou normas que era mellor non aplicalo. Que se están aplicando é que era mellor que non fose así. Falo, por exemplo, da hidrografía. Un río é un elemento moi importante na paisaxe. Por suposto. E, por exemplo, os ríos están tapados, non se deixan cortar, non se deixa ver. Porque un pescado por aí, para poder observar unha truita no fondo do pozo, cando dá o sol, que entra o sol, como cata os mosquitos.
É certo, é certo. Eu teñome peleado... Perdón. As de non limpar os ríos, por exemplo. Os ríos se teñen abandoado porque estaba prohibido limpalos e tradicionalmente se los limpaban a xente. Non había. Sí. Sí, sí, estaban coidadísimos, pero tampouco hai xente que os limpe tamén, e tamén ten tido moitos problemas. Perdón? Non deixan, xa sei, xa sei. E ás veces veñen as cuadrillas e contaminan unhas enfermedades a outras das árbores e non deixan tocalos. E son erros, pero para eso está a sociedade civil, para plantexar esos problemas. Estamos nunha democracia, non os esquecemos. Bueno, pois habrá que pelear. Habrá que pelear. Eu... Sí, non te chega al sol. Iso teño entendido que foi pensado para que non houbese evaporación nos ríos de Andalucía, por exemplo. Pero claro, aplicada esa norma a todo o Estado, como é Galiza, é un erro total. E o que dice aquí Manolo, evidentemente, que non hai troitas xa. Non, porque non lles pega o sol. Sí, sí. Sí. Aquí temos zonas onde hai acotadas de pesca sin muerte, cobra para pescar, e aí permiten limpiar. Eu quero que me razonaran por que se pode limpiar, E o resto non. hai 100 metros máis arriba xa non. Iso depende da Confederación Hidrográfica. E a Confederación Hidrográfica dependía do Ministerio, pero agora eu penso que depende de Galicia. Non? Confederación depende do Ministerio. Sigue depender do Ministerio. Pois hai que recoller firmas, protestar, ir ali, decirlo, facelo. A Fundación Juana de Vega se ocupa dese tipo de cosas. O que pasa é que Para eso está. as confederacións hidrográficas dependen onde hai moito cemento, non? É como os portos, non? A política portuaria neste país depende de se xestionase en Madrid, non? Aí hai moito asfalto, moito cemento, pero pouco mar hai, non? Pero non Había en Madrid, perdón. Sí, sí. Sí, bueno, eu quería falar precisamente por uso dos planos de ordenación, levar un plan de ordenación ao seu punto final, a súa aprobación final, pois é un sacrificio importante e de moitos anos. Sí, sí, sí. E, lógicamente, desde o ano 2002, que se aprobou a Lei do Solo de Galicia, houve unha serie de modificacións, hai outro borrador agora encima da mesa, a ver se se aproba ou non se aproba, e todos os planes que tean no período de no que sea, aprobación inicial, en fin, vense afectados precisamente polas normas. Entón hai que volver a adaptar todo ese plan ás novas normas, porque senón, bueno, pues aprobaríamos algo que seguramente que ten incongruencias ca nova lei aprobada, que a lei nese caso soberana. Ten plan? A Fonsagrada ten plan de ordenación? En trámite? Fixemos agora a exposición pública. Exposición pública. Pois agora aprobouse o venres pasado ao anteproxecto da Lei do Solo, que precisamente fala de abreviar os plazos drásticamente. É unha das preocupacións da Consellería. O sei porque o falei moitas veces ca Secretaria Xeral que non pode ser. O sea, non pode estar 7 anos un concello á espera de que lle aproben o plan. Es que non é posible. Para cando aproban xa non serve. Agora, sobre todo para os concellos de menos de 5.000 habitantes, vai ser fulminante de rápido. Espero que o cumplan, sempre aplicar a lei, eso é importante. Por outro lado, quería facer outra reflexión sobre todas estas, decir que desapareceran 1.700 e pico explotacións no ano 2013, cando aquí en Galicia aquelas ganaderías que tiñan menos, precisamente por os minifundios que se falaba,
tiñan moi pouca propiedade e a ganadería pois era un complemento do resto da unidade familiar, xente que traballaba fora, xente que traballaba X meses no ano, e de alguna maneira esa explotación era un núcleo de cohesión desa unidade familiar. Cuando se quitaron as subvencións a todas esas pequenas explotacións e non se tuvo en cuenta as particularidades de Galicia, axudouse tamén a que o rural morrese un pouco máis. Sí, sí. E sempre estamos o mismo tema. As políticas que se aplican no rural, pois van moito máis dedicadas ás zonas que xa teñen moita máis población que a sostenibilidade do medio rural. A sostenibilidade do medio rural pois queda moi ben nos discursos, pero despois ao final non se plasma en medidas concretas que favorezan que esa xente siga vivindo no medio. Sí, sí, o pequena implantación. Unha das cousas que é moi importante que en Galicia ni en España están é a produción artesanal. A produción artesanal de produtos artesanais, de mermeladas, de conservas, de todo ese tipo, non está protexida. En Francia está protexidísima e é doadísimo facelo. Non lle ponen trabas a iso. Aquí é como as guarderías. Eu me acordo cando naceu a primeira neta que danesa, a mí asombrábame, porque como eu teño feito arquitectura de edificios para guarderías, que son complexísimos, porque necesitan enfermería, sala de non sei que, sala de reuniones, comedor, cocinas de unas dimensiones enormes, bueno, unas enormidades. Ali, para nenos de 0 a 3 anos, calquera, nun baixo dunha vivenda, con 3 amigas, podía ter 5 nenos e cuidalos, e non pasaba nada. Era legal e pagado polo Concello. Non precisaban ter unhas instalacións como as que temos agora en Galicia. Es que temos pasado de non ter nada a de repente temos máis centros culturales que no mundo mundial. En el año 2008 se construía en España máis que en Inglaterra, Francia e Alemania xuntas. Construíronse piscinas municipais climatizadas, non sei, centros culturales, museos, pabellones deportivos, que logo os concellos non teñen diñeiro para mantelos, porque ese é un problema gravísimo. En Francia hai 2 conservatorios de música, en Galicia hai 7. Es que son unas cifras que decimos, bueno, estamos mal de la cabeza, esto no es normal. Los arquitectos llevábamos dicindo que isto iba a reventar clarísimamente, pero ahora os temos que mantelos e temos que darles contenido, pero con as normativas pasa igual. Pero agora, con o anteproxecto, eu estou estes días a estudialo para facer algunha alegación que sobre a paisaxe. Vou facela desde a Fundación, desde a Escola da Paisaxe. Sempre temos feito ao POL e a todos esos normativas, os miramos con cuidado para facer alegacións. Pero unha das cousas máis importantes que fan fincapé é en a axilización dos trámites, sobre todo para concellos pequenos. A Fonsagrada vai estar dentro. Recoméndolle que a lea, porque é moi interesante para este concello. Sí, benvida sea. Outra pregunta para verdaderamente. Sobre a relación que tería aquí, que teño unha pequena obsesión, hai tempo cos incluso o presidente se lo ten dito as veces, a relación que ten a biomasa ca paisaxe. A masa? A biomasa ca paisaxe. Ca paisaxe, sí. Me parece que non, pero eu, por exemplo, que me paseo todos os días por certos sitios aquí, chega un momento que, durante varios anos o fago, no mesmo sitio, chega un momento que os toxos, as silvas e as xestas non deixan ver o paisaxe. O que además estamos arriba, o da baixo non se pode ver, non se paisaxes magníficas. E ademais, supoño eu que esa biomasa se pode aproveitar para produción de enerxía, por suposto. Sí. Para evitar os incendios.
Sí, Austria é un exemplo porque a biomasa é moi interesante, porque a biomasa non é rentable. Eu estudiei porque quixemos poñer unha na Ribeira Sacra dende a Irmandade. É moi interesante porque o que a encarece é o transporte da biomasa. Acorta a limpeza, por exemplo, os piñeiros que hai que polear, os árbores que hai que polear, os carballos, todos os piornos e toda esa maleza que sale, e todo eso é moi doado cortalo, pero o transporte, se a central de biomasa está lonxe, resulta moi caro. Entonces, o interesante é que os pequeños, exacto, a Fonsagrada podía ter perfectamente unha central de biomasa e ter gratis a enerxía para todo. Nós acabamos de facer un taller na escola con o que dirixe a Axencia de Sostenibilidade de Barcelona, que é Salvador Rueda, que é un experto mundial en esos temas. E fixemos un taller sobre arteixo e cocidade. E unha das cousas que plantexábamos era, en Arteixo está o novo porto, ese inmenso que ten un dique de 3 kilómetros. Plantexábamos poñer no dique palas eólicas e estudamos o tema e todo o Arteixo tería a enerxía gratis solo con eso. Gratis, solo con eso. O sea, a biomasa en sitios como este, como a Fonsagrada, con esos montes que ten, como usted dice moi ben, limpalos é unha fonte de mano de obra para xente xoven que traballe neso e para os núcleos pequenos, porque manter unha central de biomasa é moi doado. Pero hai que estar en eso. Había outra pregunta. Ai, sí, perdón. Sí. Y casualmente, salvo a lo mejor a las excepciones, casi todos los edificios que se hacían por parte de las administraciones son horripilantes. Sí. En los sitios peores, en el peor entorno, ¿no? Entonces, ¿qué importancia tiene, ¿no? el ejemplo que da la administración a la hora de enseñar paisaje, ¿no? De educar, lo que hablabas de educar? ¿Cómo se le puede después exigir a los propietarios privados a la hora de restaurar una vivienda, de incluso hacer una vivienda nueva, un montón de normativas para cumplir con una serie de preceptos cuando tienen al lado pues el mamotreto de la Casa de la Cultura, de la Casa de la Salud o lo que sea, ¿no? Entonces me parece muy importante eso. Después, como arquitecta, me gustaría también que hablaras un poco del tema de bioconstrucción, que pues está un poquito ahora de moda. Como nosotros hablaba de unas jornadas hace un par de fines de semana que movieron a un montón de personas, me dio mucha alegría viendo realmente la masa que está en torno, y se hablaba de la estructura de madera, ¿no? Por lo tanto, pues lo que comentábamos, utilizando recursos que aquí están completamente despreciados, como comentabas, la madera de Carballo, que vamos a Francia, cuando es exactamente la misma especie de árbol, ¿no? Entonces, bueno, un poco, ¿qué pensáis sobre eso? Lo de la madera, que es lo último, ¿por qué la madera del Carballo en Galicia no se puede comercializar? Porque no se ha cuidado el árbol. Y yo recuerdo cuando yo fui a la Ribeira Sacra, en esta finca que tengo, hay unos carballos fantásticos, derechos como una vela, y yo me paso el día poleándolos para que sigan derechos. Y el alcalde me dijo, no, la pena es que aquí el carballo no se puede usar porque nacen torcidos. No nacen torcidos, es que se le engancha una silva y el pobre carballo va buscando y sale torcido. Y eso no es maderable, solo sirve para leña. Es tan triste como todo eso. ¿Qué hay que hacer? Los recursos forestales, cuidar los montes. O sea, hay que plantar especies forestales. Bueno, yo he tenido una experiencia muy triste. Hicimos una sociedad y compramos unos terrenos de monte en Bóveda y plantamos carballos, castaños, cerezos y fresnos. Cuando estaban como de 2 metros, entraron, lo rompieron, agujerearon la balsa que teníamos para riego, no había manera. No ha habido manera. ¿Me preguntáis por qué? No ha habido manera. Y después lo otro que me preguntabas de la ecoedificación. Eso es fundamental, fundamental. O sea, la utilización de la madera es imprescindible.
es imprescindible. Los recursos de construcción que sean ecológicos es imprescindible, pero ya hoy en día hay marcas y productos que tienen el cuño de ecología, de producto ecológico. Por supuesto, maderas que sean de bosques cultivados. Y reciclables. Ya no por el hecho de que esté certificado, sino que creo que el hecho de que el carballo tradicionalmente nunca se ha cultivado, siempre se ha utilizado para leñas, y se estepa, no sé, Sí, es que o para carbón, sí. se corta para que produzca más ramas, viene por la demanda que el carballo daba ese servicio. Pero yo Sí. creo que hay que tratar de provocar una demanda en que se utilicen maderas de tercero. Ya me da igual que estén certificadas ecológicas o que simplemente sean maderas de Galicia. Al generar esa demanda, yo creo que si se empieza a generar un poco más de publicidad, de construir una casa de madera, que hasta hace poco aquí era una tradición, hacer un piso de madera, todo el mundo quería hacer una placa de hormigón. Entonces, el generar esa nueva moda, que podemos llamarlo moda o una tendencia, acabaría generando una demanda que acabaría generando que los silvicultores, los propietarios forestales, acabasen aprendiendo a cómo tratar los carballos para que sean maderables. Es un poco cambiar esa tendencia. Sí, sí, por supuesto. Me parece muy interesante que estoy viendo que hay mucho movimiento por parte de los arquitectos en tirar en utilizar recursos naturales Sí, sí. y a poder ser del propio territorio en el que se Sí, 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 sí. Sí, sí. Eso es lo sensato, porque a veces se dice, es que es por ejemplo, el carbón, es carbón ecológico, porque contamina mucho menos, deja menos residuos, pero lo traen de Sudáfrica. El transporte es de un contaminante, que para qué te cuento. Y con las maderas y esto pasa igual. La utilización de la madera es fundamental en Galicia, pero en Galicia ha habido cerámicas. En Galicia se han abandonado, pero había unas fábricas de ladrillo impresionantes y la cerámica gallega era buenísima. Todavía sigue Campo, Epifanio Campo sigue teniendo cerámicas, pues es absolutamente ecológico y después que sea reciclable también. Pero ahora ¿sabes lo que se está utilizando? Como aislante térmico, la lana de las ovejas. En Alemania, que a mí me da un dolor, porque yo tengo ovejas, y no la quiere nadie, la lana de las ovejas. Oye, qué tristeza tirar esto, me da una tristeza horrorosa. Y ahora se está utilizando porque la lana de la oveja no arde. Es casi ignífuga y es un aislante fantástico. Pues ahora se está buscando todo eso, pero también tiene que ser una labor de todos. Bueno, lo de los edificios públicos, toda la razón, un espanto. Y además, como son edificios singulares, no tienen que ceñirse a la norma de alturas y de no sé qué. Se han hecho verdaderos horrores, horrores. Yo he sido 17 años profesora de la escuela y cuando veía alguno decía, suspendemos poco. Es lo único que se me ocurría decir. Bueno, es verdad, un mea culpa total. Pero también yo siempre digo que una obra sale bien cuando hay un buen arquitecto, por supuesto, un buen cliente y un buen constructor. Y esas tres patas de la edificación se pueden aplicar también a todo lo de que es el desarrollo de las ciudades. Un buen alcalde, una buena legislación y unos buenos ciudadanos, ¿no? que se entiendan bien. Eso lo sabrá bien el alcalde. Pues es un problema de que se pongan de acuerdo los vecinos, los propietarios de montes, las montes comunales. No, siempre se necesitan iniciativas, iniciativas positivas. Moitas fracasan, é certo, moitas fracasan, pero si non se intenta, desde logo non se fai. A cuestión un pouco é que as centrais de biomasa están máis aló de 5 megavatios de potencia, a súa utilización depende da Xunta. Esa é
non é tanto, vamos, o que teño entendido, entón, non é todo, pero... Se a eólica ahora ten atrancos por todo, claro. Xa digo que Galicia me parece que vai resolvelo. A ver, dous últimas preguntas. A ver. Eu falaba un pouquinho, Isabel, de que era maravilloso vivir no rural. Pois sí. Ser tan maravilloso vivir no rural cando o principal problema, por exemplo, nesta provincia, creo que en Ourense pasa o mismo, se está quedando a provincia de Lugo despoblada. O sei, Está quedando despoblada. o sei. Entonces eu faríalles unha pregunta, reflexión. Eu creo que Marcos tamén falaba un pouco, por exemplo, de hospitales. Cando, por exemplo, un veciño da Fonsagrada se lle dá un infarto, e ahora mismo, porque se lle dá de 8 a 3, sí, me levan ao hospital de Lugo. Pero se infarta usted fuera de horario de oficina, a Coruña ou a ver a donde te leva. E entonces, a ausencia de servicios. Fundamental. E xa non estábamos moi ben, e agora este goberno, o gobierno central, como da Xunta, recortan en ensino, en centros de ensino no rural, recortan profesores, recortan, bueno, xa non falamos da salud das persoas, é dicir, que eses recortes que están facendo, e precisamente, eu recordo tamén cando o tema de internet, por exemplo, o tema de internet, a cobertura móvil, que moitas veces falamos, parece que como en todo Galicia, pois, houve a cobertura móvil, houve aquí a Xunta de Galicia, unha das cousas que fixo para os gandeiros é, miren, dean de alta aos animales a través de internet. Moi ben, queda todo moi bonito. Pero, a ver, nin lle explican á xente como teñen que facer, que xa non digamos se teñen as casas internet. O tema da seguridade no rural, o tema da seguridade, non se reforza esa seguridade no rural, e ora está habendo máis roubos, a xente ten medo, e claro, aquí, nada, pois ainda facemos máis recortes. En lugar de ampliar os servicios, entón a xente non ve que haxa un futuro para os seus fillos, porque non hai garantizados uns servicios xa mínimos e básicos, non falamos de ningún luxo. Bueno, pero fai 60 anos había moitos menos servicios, a xente vivía aquí. Ya había outro modo de vida, evidentemente, pero agora temos moitas vantaxes. O mellor o que dixo Marcos, un helicóptero, por que non? Por que non ten lo mismo que hai helicópteros para os incendios, que hai helicópteros de servicio para os accidentados? Por exemplo, unha cosa que funciona fantásticamente en toda Galicia, os accidentados. Seguida aparece o helicóptero, recolle o accidentado e o leva. Pois, e que funciona maravillosamente, porque eu teño experimentado. Bueno, estamos en unas circunstancias moi duras, ¿no? Pero esperemos salir. Non pode ser, non podemos pensar só. A ver, que opina Marcos? A ver, Marcos. Nada, bueno, que Amigo está del derivando que helicóptero derivan me encanta. sempre estas cousas así un pouco grandes derivan en cousas fundamentais, Claro. que precisamos máis coñecemento, máis debatir. Por exemplo, ese razonamento que fixetes absolutamente certo, é latente na sociedade de nos impoñen as leis. Claro, pero que eles non pensan que nos impoñen, con perdón para todos os políticos aquí, debate aberto e racional para que todos podamos falar, porque temos unha democracia representativa, o povo nos dixo que tal. Bueno, é interesante xenerar estes debates tamén de como nos temos que organizar socialmente. Claro, polos votos, pero que é moi difícil de cambiar cando hai unha cousa moi sinxela tamén que foi o que fixo Don Manuel de poñer os baremos para poder entrar con representatividade no Parlamento. Bueno, pois esas cousas se saben moito, creo que están fora deste debate, pero son interesantísimos en como nos organizamos como sociedade, e non os que estamos aquí, senón toda a estructura social. Eu xa non iría a un referéndum constitutivo, senón reflexión de se o referéndum é a ferramenta ou como temos que facelo. Bueno, vamos a acabar debate para Estamos- un meeting. estamos Perdóname un ponendo- momento. Respecto ao de vivir, eu non falo de que sea idílico vivir no rural. Eu non falo de que Heidi, non é a miña historia, Heidi. Pero o que quero dicir é que hai a tendencia de minusvalorar a xente que se dedica á agricultura en todos os estamentos. A unhos pais, un fillo lle dice a unha filla, non, eu quero dedicarme á agricultura. Botan as manos á cabeza. Si poden facerlle o médico, o enxeñero, o arquitecto. E lle dicen, non, ti periodista, o arquitecto, o enxeñero. E lle dice que quere ser un agricultor, traballar no campo, e non lle gusta. Porque se ten minusvalorado.
Eso hai que levantar esa honra. Hai que leválos a Francia ou que vexan Claro. os agricultores. Como viven os agricultores? Bueno, ya. En lugar de favorecer precisamente que a xente viva no campo, parece que ainda lle estamos poñendo máis dificultades. Eu quería eso, non? Xa, é certo. Pero tamén nas cidades teñen máis dificultades, porque as cidades están moi duras. Estamos poñendo en valor todo tipo de paisaxes. Sí, es que a paisaxe é moi transversal. Son Cando as eu 9, digo... as 9:15, un par de preguntas máis, se vos parece, e rematamos. Sí, por supuesto. Estaba quedando sobre o tema de vivir no rural. Evidentemente, pode ser moi agradable vivir no rural se tu tes unha casa moi adaptada e todo eso. Pero algo que non se incidiu aquí, que eu resalto sempre, é o tema das plantacións. A distancia que a legislación da Xunta, por exemplo, como podes ter unha vivenda moi agradable tal cando tes unha plantación de eucaliptos a 30 metros que son as distancias que foi a Xunta. Eso realmente o risco que corremos todos con ese tema é grande e a legislación que fai a Xunta sobre ese tema non axuda a que sea agradable vivir no rural. Ao marchen de que teñas unha explotación gandeira ou non, que podes ter unha casa moi adaptada e que che gusta vivir ali. Pero ese tema choca realmente cos intereses que poida ser vivir cos que están, cos que se foron fora e que lles interesa únicamente plantar. Eso realmente me parece que, ademais, a incidencia que ten no paisaxe o monocultivo de eucalipto. Horrible. Que non é unha broma. Aparte dos danos... Hai outro problema que un dos povos que pois aí que ten un aspecto cromático precioso, do colorido, de as pequenas marcadas, eso é precioso como paisaje, é unha maravilla velo. Pero precisamente aquí en Galicia, que matou parte de Galicia, foi ese minifundismo. Si iremos a Francia, claro, vamos a Francia, pero é que en Francia non temos ese minifundio. E moitos máis labregos en Francia poden vivir deso porque teñen grandes fincas. Aquí veces estamos con este minifundio que é precioso, ese paisaje que puxe é unha maravilla. Pero claro, vivir deso é super. Pero tenemos que poñernos de acordo. Os propietarios. Hai unha cousa moi interesante neste momento que o Banco de Terras en Galicia se está intentando sacar adiante e non é posible. Pero os que plantan eucaliptos tamén son paisanos, non? Digo eu. Ya. Marcos, iba a respostar. Sí, iba a facer unha reflexión acerca novamente das leis e das cousas que están aí. En realidade estamos nun proceso de redefinición desa forma de construir as leis ou os regulamentos que configuran o noso ordenamento. É importantísimo a participación. Por qué? Porque nesa participación é clave porque quen fai as leis non ten nin idea das maioría das cousas. E non é botar de culpa de nada, é que non sabe moitas das cousas. Por exemplo, é moi probable que as leis de conservación dos ríos as fagan biólogos. Entón non falaron cun pescador e teñen a gresca a pelea de o pescador, o biólogo, tal. Se é un biólogo quen fai a lei vai ser totalmente diferente se alguén que tenga sensibilidade co río. Exactamente o mesmo con... Eu recordo cando, non sei que leído solo, bueno, claro, de tantas que eu vou dicir ao alcalde, que fixeron unha cousa desde os despachos, ou como cousas que veñen os urbanitas a dicir que se teñen que facer no rural. O de vivendas no rural precisaban parcelas de 2.500 metros cuadrados, porque estimaron que era o que se precisaba para producir. Entón era, supuestamente, quen fose a construir iba a ter todo ese terreno ao redor para poder para producir, non ninguén para telo de lecer. Claro, que cabe ali? Unha piscina, unha pista de tenis, non sei que. Entón, se fixo perniciosa a medida que trataba de ser dunha maneira, porque non se aplicou ben, probablemente, entre outras cousas, porque así que conseguimos illas de vivendas con 2.500 metros cuadrados de terra ao redor que son para o lecer, que non teñen nada que ver coa agricultura. Entón, temos esta dispersión, este territorio separado, as casas que non lindan unhas coas outras e non temos núcleos. En Galicia se ten producido unha cousa
moi importante, un cambio importantísimo, é que as construccións tradicionais estaban vinculadas directamente á agricultura. O sea, tiñan a casa porque tiñan os terreos ali, e vivían ali. Diferente de Castilla. En Castela os povos están todos concentrados e os terreos están baleiros de edificacións. Pero en Galicia non. En Galicia temos esa cantidad enorme. 30.000 en toda España hai 65.000 núcleos habitados. 30.000 están en Galicia. Impresionante. Por qué? Porque a agua que hai por todas partes, permite vivir en cualquier sitio. E a xente edificaba a súa casa, estaba perto dos campos que traballaba. Pero agora non, agora o ten como residencial. A nova paisaxe galega é unha paisaxe residencial que hai que recuperar, que hai que acordar, porque tampouco se lle vai impedir a xente que quera ter unha casa no rural, non se pode impedir, se está dentro dunha delimitación que permite unha construcción en 1000 metros cuadrados. Non ten porque non van a vixiar se planta repolos a carón da casa. Pero hai que acordar eso, hai que ter a creatividade de decir imos facer algo fermoso que permita vivir a xente a que queira vivir e vivir do campo, que viva do campo. Pero habrá que adecuar as leis e as posibilidades. Pero non cortar e dicir, non, o campo está abandonado. Valeiro, pois non, hai que recuperar eso e hai que adecualo co outro, porque tamén ten as vantaxes, porque o mellor o que ven vivir aquí pois é fisioterapeuta e nos coida a hernia discal, que falta nos fai. Aquí a posta en valor da paisaxe, o que está claro é que poñen valor moitísimas outras cousas, a verdade tamén que o tempo vaise. Eu quero agradecer aos poñentes, a todos vostedes participar, porque participan activamente nesta mistura un pouco de postas en valor de moitísimas cousas que creo que son un pouco tamén o que leva a que pouco a pouco podan ir cambiando as cousas, non? Falamos de leis, de normas, de consensos, de acordos e demais. Moitísimas gracias a todos e ata a próxima.